por exemplo, este xesto, dependendo como se faga, nalgúns países tamén pode ser un insulto, que además ten unha motivación histórica, seguro que os profes xa coñecen, que no Reino Unido, en Escocia, por exemplo, é un insulto porque houve unhas guerras nas que, como castigo, despois de conquistar unhas poboacións, cortaronles estes dedos os arqueiros, os que disparaban co arco, para que non pudesen disparar, porque tiña un equipo de arqueiros, os escoceses, moi forte. E entón ese xesto ainda hoxe é un insulto, porque sinalaba para dicir, mira, nos temos dedos, gañamos vos, e din que pode estar relacionado co símbolo da vitoria. Ese V de vitoria din que probablemente pode vir desas batallas tardomedievais no Reino Unido. Non só a cara. Entón, a vergoña, que é un sentimento normal, que temos, que pasamos todo o mundo, todas as persoas temos vergoña a algo. Cando esteades, por exemplo, diante dun público, facendo un traballo, unha exposición oral, ou cando estamos nunha regueifa, esa vergoña normal tela. Que pasa? O que temos que pensar é que é máis importante? O meu medo a equivocarme, medo a que se rían de min, medo a quedarme en branco, ou os sentimentos, a regueifa que eu quero comunicar. Iso é o que hai que pensar. E sei que é difícil porque non temos unha receita para superar a vergoña, pero sí que hai pequenas cousas que podemos facer para que vos fixedes no que fan cos ollos e coas mans, en como teñen o corpo e como iso acompaña o que din as palabras. E a segunda ten que quedar comigo. Pois é o que hacía de un moreno que feira tentes aquí abierto que vive na cabaleira. Que xestos vistes aí, ou que fixo? Todo o rato non, en un momento, eu vim aquí a ler, marca unha vez, aquí, deste sitio, verdad? E despois, ao final do verso, no último verso, que dice que vive na Rabadeira, marca unha vez máis de eu estou aquí, para facer os presentes e para indicar este lugar. Fixemos o que fai aquí coa cabeza. Ele foi á universidade, fixo verdade no teléfono e botou ali 3 anos puñendo azulejo. Fixemos na cabeza que fai un xesto de non, pero moito antes de vir o verso. Porque o correlifeiro xa sabe o que vai dicir. A que fai así que non? Porque di, ele foi á universidade e fai así que non coa cabeza. Que nos fai pensar iso? Non. Ese xesto, 2 xestos que pareceron brillantes, a que fai así? Por qué? Porque son por 21. Se fose no século XVIII ou XX, cando facemos así? Afirmando. Cando faz así? Queres deixar algo claro? Atención. Cuidado, o que vou dicir é importante. Seguro que alguns profesores e profesoras vosas tamén o fan. Mirade o guiño con isto. Isto vai entrar no exame. Ese, ollo piollo. Ese dedo, así para arriba, é como atende ben. Isto que ven agora é importante. E o xesto que repite, despois de 2 ocasións, vai a man vai
que iso é importante. Moitas veces, na regueifa pasa moito, non se trata de subir a voz, de berrar máis, senón de acompañarnos os xestos, facendo as pausas o que calla, e o xesto moitas veces vai na palabra forte ou vai nos conceptos que queremos remarcar. A regueifa é feminista. Para ese último xesto que fai, xira o corpo, maravilloso, e se acompaña, como un xesto así coas mans, un brazo, dirixíndose directamente a él. Fices algún xesto máis antes ou non? Como? Como fai? E para que toca? Hai un momento no que toca así o corpo, non? Toca o peito, cando lle hai que ser está galloso. Normalmente, sí, porque o di de corazón, moi ben. Normalmente, estes xestos chamanse autoadaptadores. Adaptadores porque tocamos, auto porque eran os mesmos. Cando nos tocamos o peito, o tronco, é para que as cousas, é como para dicir, digocho de verdade. Estou no sentido así, digocho de corazón. Remato entón coas conclusións, 4 ideas. Os xestos contribúen a explicación de todo. Eu aquí quería falarnos un poquinho máis, pero hai pouco tempo, e falei un pouco das regueifas, porque isto pasa na nosa vida cotidiana, todos os días. Que imaxe queremos dar? Cal é a imaxe que mostramos para as outras persoas? Mozo, cal é a imaxe que queremos dar? Estamos así, voltados para atrás, ou cando estamos falando con alguén, estamos mirando a esa persoa aos ollos, estou así mirando para mí, pensando un pouquinho desas actitudes. E as emocións son moi importantes, pois hai as regueifas, pero tamén a vida. É importante que as outras persoas saiban o que nos está pasando. Non hai que contarle todo a todo o mundo, pero ás veces é bo exteriorizar o que sentimos. E se estou feliz, é importante que saiba que estou feliz. E se estou triste tamén.